Ola, Rocío Alcobre, como você está? Síntome como un entrevistador cando na realidad tal vez eu se llama iso entrevistado, mas eu gostaría de abrir este vídeo de poucos minutos para explicar a todos voces que agora nos estellan vendo o que é isto de Nexo, non é? Esta maratona única de 24 horas, na cual no día 12 do 12 estaremos en un portal enerxético, certo? Iremos estar conectados con centenas de persoas do mundo todo, especialmente do Brasil, España e toda América do Sul, América Central. E como ya dise, centenas de persoas que na verdade son tradutores de código humano, ocultos ou latentes, vanse conectar e verán que este don, ese talento que moitas persoas ten, e iremos colocalo a servizo da humanidade. De un xeito diferente de tudo que xa foi feito até agora, mais, sobre todo, potenciando unha especie de rede de información na cual moitos terapeutas, treinadores, psicólogos, mentores, persoas que normalmente fornecen algún servizo á humanidade, podemos potenciar este servizo ao nos conectarmos con unha mesma frecuencia, con persoas de diferentes culturas, mas na realidade todas elas ten un mesmo propósito. Eu coñezo a Rocío xa algún tempo e agora contaremos por que nós nos reunimos aquí para cocriar xunto con vocés esta maravillosa loucura que é Nexo. E convidamos a todos a estaren xuntos conosco 24 horas conectados no día 12 de decembro, que será realizada a propósito en un lugar moito especial, embora este que estamos ya sesa. Lavín Produzois, todos nos sabemos que ten un estudio maravilloso, mas iremos a un lugar tal vez moito máxico. Poderemos nos ver en diferentes espazos e tal vez con novos convidados tamén presentes. Pois Nexo consiste niso, non apenas conectar Rocío e a min e con vocés, mais tamén con a propia natureza. Entón non queremos revelar moi máis. Quero preguntar a vosé, Rocío, de onde vello esa idea, depois de vosé ya ter traballado no Brasil por moitos anos con millares de persoas, a idea de crear esta maratona conectando persoas de diferentes culturas, diferentes continentes, para un obxectivo común. En un momento en que parece que hai exceso de información ou moito barullo e que chegou o momento de non vender a atención como se fose unha moeda de troca, mas de usar ese vehículo para poder causar un impacto humano aínda maior neste momento no que estamos. Ben, de fato, David, esta idea xa naceu algúns anos atrás, embora teña sido materializada agora a través da nosa alianza, do primeiro nexo que é o noso, e a partir de aí vimos rápido, né? Que durante moitos anos eu sentía que o Atlántico era aquele que me unía. E moitas veces eu dicía ás persoas que amo e que me coñecen, falo para eles, acho que teño que montar o meu cantiño, o meu escritorio na metade do Atlántico, para que me entendan, porque a metade da min está como no Brasil e na América Latina, e a outra metade na Europa, con España. E ten tanto en común, a tanta unión, e iso era o nexo, né? Você viu, desde que comezamos, e agora compartillaremos un poquinho máis, você viu rapidamente, e non podería ser de outro xeito. Poder unir o ser humano, realmente Nexo busca iso. O tradutor de código humano busca entender o ser humano e unir as diferentes culturas, que non son tan diferentes, porque cando retiramos as crenzas e camadas, nos encontramos con esa humanidade. Entón é como un ponto entre a ciencia e a consciencia, mas tamén entre esos continentes que estamos máis unidos do que imaginamos. Lémbrome de cando você e eu estábamos lá, naquele hotel, e entón você e eu comezamos a coincidir. Eu te contei algunhas coisas sobre a miña viaxe ao Brasil, onde eu tamén fuime formar con Érico Rocha, nese mundo do Fire Festival, que foi producido por medio da Hotmart. Eu tamén, como sou un infoproductor, como persoa que tamén já impactei millares de persoas con meus servizos, a través da comunicación, da psicología profunda, me dei conta de que no Brasil há unha especie de foco ou de núcleo ou no energético en que millóns de persoas se despertaron e decidiron saltar no vacío porque consideran que sempre haberá agua na piscina. E esa mudanza ten tido tanta repercusión que inclusive na América do Norte, como os americanos foron modelando a esa persoa que era usada como exemplo a seguir no Brasil. E na España fixemos a mesma coisa. Sempre estivemos modelando e copiando a persoas que san referencia na América do Norte, mas agora parece haber máis tendencias en dirección ao mundo para o Brasil, e o mesmo se aplica para países como México e Colombia. No geral, toda a América do Sul, que están vendo toda a súa capacidade hoxe, grazas a internet e as redes sociais, de poder axudar persoas en todo o mundo. Modelando as estruturas e padróns que tal vez parezan ter nascido dunha forma tal vez
con maior impulso no Brasil e sei que vosé esteve moitos anos traballando ali con millares de persoas. Entón gostaría que vosé nos contase porque agora, estando aquí na España, vosé tomou a iniciativa de poder unificar o que estáse pasando por ali con outros nós enerxéticos. E o que está por baixo de todas esas camadas culturais, non? Como se move a información. Especialmente para nós como profesionais que somos capaces de ver, pois iso, algún tipo de sincronización, algún tipo de talento, de algún don das persoas, ou de necesidades, ou de algún desello por realizar e que por moitas veces os propios interesados, as propias persoas que ven até nosas terapías ou nosos cursos ou programas son incapaces de velo, non? E normalmente usamos metodoloxías que estudamos ou coa que nós temos nos formado, metodoloxías sobre as condicións humanas ou desenvolvimento persoal. Moitas veces estamos presos e rígidos para dicer a persoa o que é recomendado dicer, de acordo con unha metodoloxía que alguén manifestou. E sempre temos como a ferida de pensar: é que eu non lle diría exactamente o que dis nese manual, ou o que eu aprendí en psicoloxía, non? Mas algo dentro de min, como nun nivel máis instintivo ou intuitivo, que ven esa persoa algo que eu preciso dizer, teño que lle manifestar iso. Entón, afinal, un traductor de código, eu acredito que é unha persoa que se adapta a cualquier tipo de modelo, e non produz distorsións aos pacientes, aos alumnos, estudantes, clientes, persoas, usando os seus propios dogmas ou suas propias crenzas ou xulgamentos, senón a capacidade de se adaptar completamente a experiencia da outra persoa para que a outra persoa para que estalle de seu propio significado e depois cure ou se empodere ou consiga o que ela realmente quer. Mas ninguén mellor que você para explicar o que é iso, ser un tradutor de código humano. Explíquenos. Vexa, você tocou en diversos pontos super importantes, saben, tudo o que foi falado. Para min, a miña primeira viaxe ao Brasil foi depois de ter acompañado centenas de persoas na España, mas había algo dentro de min que dicía Brasil, que teríamos que ir ali. E realmente hoxe agradezo moito por ter trillado ese camiño, mas eu vexo miña trayectoria desde poder ollar agora e poder ollar para atrás e entender que durante moito tempo tal vez eu teña sofrido por non ter tido unha base teórica máis estruturada mas todo o meu proceso foi se dando de tal maneira para ir desenvolvendo esa traductora de código humano que tiña dentro de min, que eu tamén non sabía, como moitos tamén non saben que está dentro deles. E era unha luta durante moito tempo. Primeiro foi un proceso interno que se deu en min e depois poder velo e acompañar a moitas persoas para poder ir sentindo, né, esa traducción. E hai unha tendencia nos europeos de moitas veces de ir a América Latina como antigamente, né? En meu traballo que se estuda tanto as informacións que repetimos porque aínda non conseguimos entender, entendo dai ben esa tendencia e no entanto eu xa tiña moito claro que eu tiña que ir a Brasil a aprender sobre tudo sobre as diferenzas do ser humano e adaptar as informacións que eu estaba disponibilizando e que para min me serviu e que me serviu na España, poder entender eles e poder entender toda a súa cultura para depois chegar a ser ese ser humano, né? Iso foi o que me levou a desenvolver esa parte desa conexión de traductor de código humano, que é ver as informacións e adaptalas e traducilas, realmente interpretar o que a persoa, adaptar a linguaxe daquela persoa, que ela posa chegar independentemente do método. Porque cando você entra nun método ou estrutura, você está restringindo a persoa, non está deixando ela ser, non está deixando que ela mesma encontre o seu camiño, que é a única que ela pode facer e encontrar. Sería como pasar por unha serie de nos ou canais até esa especie de mente colectiva ou mente colmella, ou inconsciente colectivo que dicía Carl Jung, e conseguir encontrar de alguma maneira, a través dunha anamnese ou un seguimento con esas propias persoas, cual foi o camiño que ela recorreu a través de moitas xerações, desde que ela se conectou con esa parte arquetípica e que con as que hoxe le mantén esas crenzas, esa maneira de ver o mundo, para que nos adaptarmos a ese camiño e que esa persoa posa conectar eses pontos até ese no común e vello o significado de súa propia vida, súa propia existencia. Tal vez teña sido moitas xerações antes, entón
Eu, que realmente amo moito ese mundo de simbolismo e arquétipo, e você falou sobre iso, sobre a parte ancestral, non? Que parece que agora existe unha nova moda, de ir ao Perú, México ou Exito, a cual eu gosto moito. Para estudar culturas ancestrais antigas, que existen a máis de 10.000 anos, máis empírico, máis experiencial, que de facto é máis transformador que agora, que parece que está indo tudo moito rápido e é tudo moito digital, non é? Tal vez ambas as coisas estellon ben, obviamente, mas na verdade cada vez parece que há máis persoas con ese despertar da consciencia, despertar espiritual. Comezamos a honrar a outras xerações e tamén os nosos ancestrais, que tamén utilizaron outros métodos. E colocar tudo a disposición dos outros dunha maneira ordenada para que iso faza sentido para todo aquele que pesa axuda ou peza que nos aprimoremos seus talentos. Eu gostaría de compartillar con você como eu me dei conta e aínda estou no camiño de aprendizado, mas que tal vez eu tamén sexa un tradutor do código humano, non? Me contaron, porque eu non me lembro ou axo iso, unha frase que falou o meu irmán Víctor dice que era: "Mamai, o bebé está marrón". Foi poucas horas depois de eu nacer, na incubadora, eu estive a punto de morrer. Miña familia sempre me contaba que meu irmán Víctor, un dos meus 3 irmáns, pois somos 4 homes, por certo, ele dise a miña mãe que tiña acabado de dar a luz, que eu estaba marrón, que estaba roxo e quase morrendo. E iso e como se ele tivese salvado miña vida. E a partir de aí, e claro, eu fui conectando os pontos sobre miña relación con a morte e a falta de respirar. E o que sin eu recordo, que anos depois, eu me metí estando no colegio, tocou o sinal e vamos nós, todos do patio para a clase, non? E como fósemos formiguiñas de volta ao formigueiro. Me coloquei por baixo dunha mesa como esta, na verdade era un banco. E fiquei sen fólego novamente. Entendo que as crianzas pasaron ao redor do banco e así por diante. Eu voltei conectar cunha sensación de morte, de non poder respirar. Tal vez teña sido un ataque de pánico, eu non lembro daquele momento, mas sin, iso ficou grabado en min. E mantive ese padrón na miña vida, que depois eu o usei para poder influenciar e ayudar as outras persoas. E depois diso, algúns anos máis tarde, voltábamos de viaxen con miña familia, no carro da frente. Aliás, meu irmán Víctor está dirixindo con meu pai, ele era o copiloto, e atrás íamos miña man e eu. E eu que tiña 7 anos na época. E no carro atrás viñan miña tía e meu primo, que era o meu mellor amigo. Porque meus irmáns son quase como meus pais e meus pais como meus avós. E Paquito, ele tiña 15 anos na época. Ele viña con a main dele, que era miña tía, no carro que viña atrás, que era un Seat 600 verde, aqueles carros típicos da España. Voltábamos de ferias de Gandía e na altura de Motilla de Palancar. Meu irmán Víctor dice: "Mamai, alguma coisa aconteceu con a tía". E así foi. Un tráiler con máis de 20 metros de comprimento colidiu con eles pela frente. E o Seat 600 verde foi totalmente esmagado, como unha lata de cervexa. Eles morreron na hora. E claro, meus pais saíron correndo para procuralos. E eu tamén saí correndo. Eu non sabía o que era morte. Nunca tiña testemunhado a morte encarnada. Lémbrome de ver o carro inteiro amasado por baixo daquele camiñán e un sofrimento e un xeiro de destruizán, ferros, carne queimada, que marcou miña vida e a da miña familia. E desencadeou un luto. Acho que por iso que aínda uso preto, non? Honrando esa parte que marcou os próximos 15 anos da nosa familia. E o seguinte episodio, onde eu voltei a sentir esa sensación de esmagamento, de falta de ar e de morte, foi depois de eu me formar como psicólogo e de me dedicar ao mundo da música. Estive por anos impactando a millares de persoas como instructor de comunicación e tal. E durante unha das miñas viaxes de pensamentos, pensei na afortunada idea de facer unha viaxen iniciática ao Exito e pasar unha noite, como dicían que pasaron Napoleón e Houdini, na Grande Pirámide. Fomos 14 persoas no total, alumnos que tamén se xuntaron para embarcar nesa aventura. E foi unha experiencia que mudou a nosa vida. Eu acredito que a de todos, mas con certeza a miña. Porque esa noite que pasamos na Grande Pirámide, cando eles saíron da Cámara do Caos, que é a cámara máis profunda, que está como a 30 metros de profundidade na terra, eu sabía que había un chamado para min desde cando eu nací, ali dentro. E na Cámara do Caos existe unha outra cámara, un pouco menos coñecida, a cual poucas persoas visitaron. E é como un túnel con cerca de 20 metros, onde non se entra máis que unha persoa por vez. Eu sempre tive claustrofobia, que medo a espazos super reducidos, debido a falta de ar e momentos próximos da morte.
Eu estaba sozinho na escuridán. Entrei, ollei para cima e estive 20 minutos ollando o teto que estaba colado. E aí comezou a se manifestar, como unha especie de canalización de cual era meu propósito, que era na realidade honrar esa parte da morte, non ter presa en aproveitar a vida, senón desfrutar, pois iso unha continuación de diferentes dimensóns, e criar unha ferramenta ou un modelo, pois nese caso con a narrativa, un narratipos, para impactar o maior número de persoas e facer que se sintan escutados, comprendidos e recoñecidos. Cuando a máis eu vivi sempre nun sistema onde eu me vía, pois, rexeitado, non? Como se eu fose unha ovella negra. Entón dai nasceu ese modelo e foi cando eu te coñecí. Entendí que você tamén xa había traballado moito e criado tamén seu propio modelo e xa había traballado con millares de persoas que sempre tiveron como idea de aterrizar e mostrar seu propio modelo e non somente apoiarse nos outros métodos como podería ser o I Ching, engrama, chakras, as chaves genéticas, yoga, niveis de consciencia, DISC, deseño humano e outros moitos modelos existentes. Tal vez todo modelo eventualmente quer dizer a mesma coisa, mas moitas veces, nós os tradutores de código humano queremos nos manifestar a través de un artigo, un libro ou un programa, unha metodoloxía que se aliña moito con a nosa experiencia, nosa frecuencia. E que, alén do máis, iso non significa que vamos colocar todas as persoas neste espazo para que les aprenda o noso modelo, mas na verdade o que nos faz é sentirmos seguros e ver que todos os outros modelos tamén seguen unha arquitectura común con diferentes decoracións. E desta maneira, pelo menos aconteceu comigo, cando eu apresentei meu propio modelo, percebí que non ensinaba as persoas meu propio modelo, mas que escrevelo permitiume adaptar a todos os modelos existentes que permiten ayudar as persoas, certo? E ter esa capacidade de empatía de poder ouvir unha persoa sen ter que me envolver con miña propia identidade facilitou moito para poder acelerar a transformación de moitas persoas. Porque como entro en súa cabeza, parece que eu posso entrar en súa cabeza, seu corazón, súas vivencias, porque eu non me impoño miña metodoloxía, non? E iso foi depois de ter estudado tantos modelos e ter criado o meu. Acredito que moitas persoas que agora poden estarnos asistindo, psicólogos, mentores, treinadores, terapeutas, persoas ou escritores, que ten moito coñecimento, especialmente teórico, e iso que nos aprendemos na escola ou na universidade, mas que agora están dispostos a poder navegar entre todos eses modelos criando o seu propio, ou pelo menos non se sentiren tan rígidos cando eles estiveren con unha sensación de eu estou enxergando algo en unha persoa e teño que dicer a ela, embora iso non estexa escrito en nenhum lugar. O que quero lle dicer será escrito agora en modelo que eu gostaría de lle propor, que estará en movimento continuo. Entón eu gostaría tamén en que você pudes explicar ás persoas que tal vez non te coñezan, eu te coñezo un pouco máis, cual foi súa jornada, súa viaxen, súa historia, para você ter criado o seu propio método, escrito os seus libros, e así poder ayudar, como ya ayudou a millares de persoas, para que tal vez agora outros tradutores de código humano como você, como eu, como moitas persoas que hoxe posan estarnos asistindo por aquí, neste nexo, nesta maratona, e poder gerar conexóns, alianzas e poder ir percebendo que chegou o momento onde há un despertar, onde as persoas teñan a capacidade de unirse a máis persoas sen se importar quais son as ferramentas que se usan a partir de un sentimento máis esencial. Sí, desde unha esencia que nos une, ¿no? Cando você fala, eu ia observando toda a información, pois o traductor de código humano enxerga información a todo momento, todo o que acontece é información. E iso é o que me levou xa há moitos anos. Comecei máis ou menos cando eu tiña os 17 anos. Tudo na miña vida mudou. Eu nací nunha familia acomodada, ben, mas de repente comezaran a aparecer situacións que nos levaran á falencia, morar na rúa e perder tudo. Miña mãe na época tiña un cáncer e por unha corrupción política, que agora está máis de moda, mas que naquela época non era tan importante, tan común, nen saía tanto na media. Ben, me encontrei en unha situación totalmente na rúa, mas lembro-me daquele momento en que sentado en frente ao fogón de leña, como meu pai,
E eu disse a ele que estaba moito feliz. Meu pai me disse: filla, agora ter que levar você no psiquiatra nesta situación que nos estamos, você me dice que você é feliz. Mas eu non estaba moito equivocada, só descubrí 20 anos depois saber iso, mas eu estaba moito feliz naquela época porque eu enxergaba a esencia, eu sentía que todo ser humano tiña unha conexión e ten un poder que realmente as persoas ás veces non entendían e había que saber interpretalo. Depois iso me acompañou porque sin que foi difícil durante algúns anos o fato de manter esa felicidade interna. Porque cando eu tiña 23 anos se repetiu de novo unha experiencia moito difícil que foi a miña experiencia de quase morte, perto da morte xunto coa morte do meu fillo. Naquele momento me conectei novamente e había unha voz interna moito forte sempre falando comigo e me dicía para os outros. Eu discutí con aquela forza, con aquela voz interna, mas existía algo profundo dentro de min que tiña que haber algo máis e mesmo que non podésemos explicar en libros, embora me dera unha solución, porque realmente ningún profesional encontraba unha solución porque non conseguía encontrar, ata que me dei conta, xa cando tiña 37 anos, que depois de pasar por moito sofrimento e a repetición, somente eu tiña esa resposta. Entón, cando você fala sobre métodos, eu acho que hai tantos métodos como seres humanos existen nesta planeta, porque cada un ten a súa información. Exactamente, hai 8 billóns que aparecen e permitir que surjan, que cada ser humano teña a súa propia forma de atingir o seu objetivo e o seu camiño. Entón, para min era fundamental durante moitos anos non forma de atingir o seu objetivo e o seu camiño, porque eles non podían se colocar na miña pele. Entón, era a miña escuta e comprender como traducir con todas as ferramentas que depois eu sim fui procurar para poder entender, e aí procurei as diferentes visões, mas para entender que sempre todo é o mesmo. Cada persoa presentará un método a través das súas informacións e que non podemos nos colocar na vida do outro como aquela voz me dicía para os demais, a non ser que vivamos unha experiencia. E acho que chegou o momento da práctica. O coñecemento está aí, mas precisamos leválo á práctica, viver a experiencia e respeitar a experiencia do outro. E iso só podemos facer cando nos atravesamos. Entón, unha vez que você o atravesa, pode sentir ao outro e pode permitir que ele sexa, pode acompañalo desde o respeito a ese camiño. E aí sim, ten que pôr todos os recursos, todas as ferramentas, e é por iso que o coñecemento é tan válido, porque te dá recursos e ferramentas para dar ao outro aquilo que naquele momento le pode necesitar. E tal vez para unha persoa lle sirve unha coisa e para outro lle sirve outra. E é por iso que cada vez entendo menos esas discusións entre os métodos, né? Discusións do tipo, porque iso faço assim, ou assim. O que importa é que o Señor o faça como você faça e o leve a súa tradución interna, porque non existe verdades absolutas. Há verdades que o que se está buscando é que se materialicen. Aquilo que realmente, como ben dice antes, agora ollamos para atrás, né? E o nexo vai ser esa ponta entre a consciencia, entre a ciencia e consciencia, buscando unir esa epigenética que levamos dentro e entender que tudo está aí, non há o que buscar máis, só é preciso saber traducilo. Ben, para vivenciar esa experiencia práctica de 24 horas, que tal vez sella un novo no enerxético como nos ya contamos, os diferentes momentos que nos influenciaron, que na verdade eles son como os días en nosa vida, que nunca esqueceremos en nosas vidas, certo? Tal vez non esquezamos o día 12 de decembro deste ano e este nexo. E esperamos que voses posan viver ese momento xunto a nos, esa conexión, en un lugar máxico. Voses vaunos ver, conectados 24 horas ao vivo. Non sei se vou dormir, ou você. Falábamos antes, eu non sei se seremos capaces. Estábamos pensando, ben, cando dorme você, cando dormo eu, porque alén do máis, se estiveran todos conectados, como vamos a estar con todos os fusos horarios? Mas bon, o Labin xa vai ficar encarregado de manternos. E vai ser difícil dormir. Antes você dicía que non sabía se todos nos acompañarían durante as 24 horas, mas acredito que con o que estamos preparando, do máis de un ficará. Ben, iso será unha parte participativa onde você tamén será o protagonista e explicaremos a nivel técnico como faremos. Se você quiser reservar seu lugar, agora você sabe que só ten 500 vagas disponíveis. Non sei quantas aínda estarán disponíveis no momento, você poderá ver iso aquí embaixo na página. Você pode obter seu convite de cortesía. Vamos a experimentar iso no día 12 do 12. Você verá o cronograma de horario e até cando poderá participar.
e estaremos esperando por você en unha plataforma privada online. Você poderase conectar de cualquier lugar do mundo. Tamén abriremos salas privadas, você verá iso, para que você posa ter interación tanto conosco quanto con os nosos convidados especiais. Tamén con as outras persoas que poden estar conectadas en cualquier lugar do mundo. Teremos algún tipo de tradución simultáneo ao mesmo tempo, para os brasileiros, por exemplo, e persoas que falan español. Non sei se alguén ya teña feito un evento dese antes, mas nós vamos facelo. Desde un lugar único, para que posa ser replicado, e para que moito máis persoas posan compartillar e alcanzar a máis persoas. Iso, eu acredito que é un desafío. Eu nunca fiquei acordado 24 horas conectando con tanta enerxía tantas persoas. Mas você dice no final, estamos á procura de unha verdade esencial. E acredito que con nosa propia coherencia, a partir de cada un a nivel público, privado e íntimo, e desta forma acredito que seremos capaces de nos aproximar máis a esa verdade e a ese Deus absoluto, desde a empatía adaptativa da especie humana, porque no final todos somos iguais e todos queremos o mesmo, non? Sí, e eu acredito que o 12 do 12, ese portal, vai valer moito a pena, porque estamos fechando o ano e vai ser un momento de conexión, e acredito que ficaremos acordados porque con a enerxía que eles irán nos transmitir estaremos todos aí. Ben, en plena era de Acuario, aquí nen eu ou Rocío somos mestres, nen somos ningún tipo de gurú. Mais importante aínda, acredito que xa non estamos no tempo de seguir as pautas de ningún gurú encima de un templo. É simplesmente criar un espazo, mesmo que sexa en silencio no que posamos nos manifestar, por exemplo, o que aconteceu comigo, neste caso, en unha noite na Grande Pirámide e a vosé en outras ocasións. Mas acho que moitas persoas terán súa propia experiencia en nexo. Esperamos que iso sexa transcendental para que, como dicía Abraham Maslow dice en súa época, posamos nos autorrealizar a nos mesmos, en vez de viver somente na sobrevivencia, na inseguranza do mundo no que estamos, e sin que posamos ver o talento tan incrível que temos interno, como seres humanos. Entón, esta será unha experiencia única. Esperamos vosé en Nexo. O próximo 12 do 12 resérvese o convite. Vosé se juntará ao noso grupo privado de WhatsApp, onde compartillaremos moitas informacións de agora até o día da maratona. Entón, non há máis nada. Há alguma coisa que você queira dizer? Non, é iso. Prepárense para deixar morrer o medo, xa que nos falábamos de morte, para conectarnos ao mar, que é o que somos. Ben, serán abertas as portas de 2026 con moito estilo. Exactamente. Nos vemos en Nexo. Moito obrigado. Obrigada.